Creo que o fiscal xeral renuncia, non lle queda máis remedio. Ten unha condena que o inhabilita e, polo tanto, renuncia despois dun xuizo e unha sentencia condenatoria. Outra cousa sería que o tivera feito cando foi imputación, mesmo cando se sentou no banquillo, pero renuncia unha vez que unha condena. Polo tanto, na miña opinión, eso lle resta moitísimo mérito, se é que ten algún, a esta decisión. Respecto á sentencia, mire, escoitei valoracións políticas moi irresponsables e é tan fácil entender a súa irresponsabilidade como simplemente facer un exercicio que consistiría en que todas estas persoas que están falando de golpismo xudicial, de xuíces facendo sentencias absolutamente políticas, si a sentencia tuviera sido absolutoria, incluso por unha maioría máis axustada da que foi a sentencia condenatoria, se estarían dicindo o mesmo, e se estarían falando o que están falando dos xuíces e da sentencia respecto a que aínda non a coñecemos nin sequera na súa integridade. Todo un goberno lanzando a mensaxe de que non se pode confiar en absoluto na xustiza simplemente porque, na súa opinión persoal, os xuíces non dixeron o que eles creían que tiñan que dicir, me parece algo peligrosísimo que está bordeando, moi peligrosamente as, se que non as traspasou xa, as reglas da democracia e da separación de poderes.